días, cariño. Perdóname. Mira, ya sé que lo hice muchas veces, pero... Xuro que esta vez de verdade. Prometo, cho. Por favor, créeme. Sabes que te quero, miña nena. Agora teño que ir á oficina. Teño unha reunión moi importante de traballo, pero... Intentaré voltar cedo. De acordo? Arroz a la banda denunciado, chica. Qué vergüenza, tío. Pero vamos a Que si la próxima vez que vayamos a ver, ¿no? ¡Hey, nenos! Mirad para aquí. Hola. Pobre Carlos. Ata que me chamou non sabía nada desto. Non tivo forza para buscar a ninguén máis, non crees? Sí, é o que penso. Estaba moi aflixida. Mesmo lle dixen que viñera para a miña casa, para que puxera as súas cousas en orde. Levo chamando todo o día. Con quen estabas a falar? Chegaches cedo. Con quen estabas a falar? Gracias. Con Isabel, pero non entendo. Con Isabel? Pero ti pensas que son parvo? Ti pensas que eu son parvo? Que a mí non me enganas máis.
Tesme farto xa, Que saibas que me tes farto. Tesme farto xa, Non! Puta! Puta! Eu, Carolina, recíbote a ti, Xavier, como meu lexítimo esposo. Eu, Xavier, recíbote a ti, Carolina, como a miña lexítima esposa, Para terte e cuidarte polo resto da miña vida. No mellor e no peor. na riqueza e na pobreza, Na saúde e na enfermidade. Para amarte e protexerte. ata que a morte nos separe.